Fútbol, humor e solidariedade. Todo iso se viviu no partido benéfico que enfrentou aos amigos da Liga Santa Vallesa co Ardebullo Club de Fútbol. Foi dentro da sétima festa indiana organizada pola Liga Santa Vallesa que lembra con gratitude o que lle debe esta parroquia de Vilalba aos seus emigrantes. Pois débelle, aparte de outras moitas cousas, pois esta escola impresionante, unha das primeiras que se construiu en Galicia, é a primeira que estableceu a enseñanza da lingua galega. Bueno, pois outras obras sociais como panteós, etc. Pero, sobre todo, o que máis obligación lle debe foi a enseñanza, as tres escolas que fixeron e a cultura que proporcionou a todos os veciños. Agradecen o que recibiron recadando fondos para quen hoxe máis o necesita. Está un pouco entrelazado pois coas corrientes estas migratorias pois que nós tivemos pois fai 100 anos a América e que agora, bueno, pois están facéndose pois desde outros puntos hacia Europa. Os cartos que xuntaron neste partido benéfico foron para Médicos Sen Fronteiras e a Cruz Vermella. O máis importante, aparte de divertirnos, de estar aquí, de facer un día pois que sea agradable para todos, pois xa é ese, non? Se podemos poñer o noso graíño de area nestes proxectos, pois maravilloso. Para nós é moi importante, pareceme super interesante e moi de agradecer, non? Porque, como digo, sempre nos podemos traballar en Sudán do Sur, na República Centroafricana e en todos esos países, se a xente aquí nos apoia e a iniciativas como esta son fundamentais para nós. Lo vamos a utilizar para un proxecto que tenemos en marcha que se llama Éxito Escolar, donde tenemos aproximadamente sobre unos 15, 16 niños durante todo el curso y bueno, lo vamos a utilizar para eso. Las edades de los niños están entre los 4 y los 16, 17 años y bueno, nos viene muy bien. Mentre os futbolistas dos dous equipos quentaban no terreo de xogo, o público río a cachón con un sketch humorístico organizado para a ocasión. Autoridades e organizadores foron vítimas e protagonistas involuntarios na broma. O plantel do Ardebullo, capitaneado por Touriñán, foi de luxo. Non houve que engañalos nada porque a historia foi dicirles, non, imos xogar pero despois hai comida. Entonces esta xente, sabes, o que é o mundo artístico, a verdade, pasamos bastantes calamidades, entonces que che den de comer, agradeces. O argumento foi tan convincente que xuntou, entre outros, actores e humoristas como Marcos Pereiro, Javier Veiga, Carmen Méndez, Iván Marcos, Federico Pérez, Nacho Castaño, o monologuista Osvaldo, o director Eloy Domínguez, o presidente da Academia Galega do Audiovisual Carlos Ares e ata o campeón de España de boxeo Xesús Cachorro. Creo que foi o ano pasado, foi 2 anos. Tiñan un equipo xa feito, eu non estive dende o inicio. Coñecéronme xogando derbi dos Artistiñas, que é outro derbi que facemos actores do Celta e actrices, bueno, e outra xente do medio, contra actores e actrices do Depor. Entón aí coñecín a Touriñán e a máis xente que tiñan o Ardebullo. Entón ficharonme. Pero os de Santa Valla non se deixaron impresionar. Moi orgullosa da xente de Santa Valla que organiza todo este tipo de eventos e que traballa moito e fai que os veciños estén unidos e podamos vivir estes días aquí. Antes do partido, impoñíase a prudencia. Espero que non lesionarse, o que máis me importa ahora mismo, ni ganar ni nada, sobre todo acabar con as pernas ben e sair de aquí sin cojear, o que máis me importa de todo. E os vos desexos. Nos pasamos moi ben, xa me parece maravilloso que usted este xente aquí, que veña a ver isto, que veña se vistan así para ver isto, que teñen este bom humor desde estas horas da mañan, que xuntáramos aquí 40 personas para isto, parece maravilloso. Xa a partir de aquí todo pode ser a mellor. Que pasemos ben, que non se manque naide, e rinos un pouco con Touriñán, Marcos Pereiro, toda esta xente, pois que hai que agradecerlle, pois, de sí ou sí, pois que se unan a estas cousas, que é moito de agradecer. O encontro rematou con 4-3 a favor do equipo local, pero a vitoria foi para todos, polo ben que o pasaron xogadores e público e porque competiron por unha boa causa. Con este partido benéfico, daban comezo ás numerosas actividades programadas durante toda a xornada con motivo da celebración da sétima festa indiana de Santa Valla.